Incerteza e preocupación no Barbanza por unha nova traxedia no mar. O palangreiro Argos Georgia fundiu a pasada madrugada 200 millas das Illas Malvinas. Dos 27 tripulantes a bordo, alo menos 4 son veciños de Ribeira. As condicións meteorolóxicas están a impedir os labores de rescate. Que tal? Moi boa noite. De seguido ampliamos esta información. Antes titulares. A primeira fase das obras da contorna da Praza de Bastos de Sanxenxo estarán rematadas en outubro. Permitirá a creación dunha gran praza pública e un paso inferior que servirá como vía de saída e dotará a zona con 32 aparcadoiros soterrados. Avanza a bo ritmo a rehabilitación da capela do Pazo de Goiáns. O alcalde e o concelleiro de Obras de Boiro supervisaron os traballos esta mañá. Poio acolle o campo de voluntariado Costa Azul, unha actividade na que participan preto de 20 persoas, entre elas 15 mozos e mozas de entre 18 e 30 anos, chegados de toda España. Ribeira pon en valor o seu pasado mariñeiro cunha nova edición de Artemar. Será entre o 15 e o 18 de agosto e contará con diversos espectáculos e máis dun 100 de postos. A música de cine resoará en Pontevedra esta fin de semana. O sábado 27 e o domingo 28, unha decena de artistas locais tomarán as prazas da cidade no ciclo Concertos Feroz. Estamos nas novas do día. Comezamos. Seguimos con incerteza o desenlace final do rescate dos 27 tripulantes do palangreiro Argos Georgia, que afundía a pasada madrugada a causa dunha vía de agua a unhas 200 millas das Illas Malvinas. Polo de momento é confirmados 3 falecidos entre as persoas que viaxaban no barco. Tras emitir o sinal de auxilio, despregouse na zona un amplo dispositivo de rescate con medios aéreos e marítimos. Sen embargo, o mal tempo e a complicada situación da mar dificultaron as tarefas. Na zona traballan varios buques intentando localizar os botes salvavidas nos que os mariñeiros levan varias horas á deriva. Ao parecer, un deles xa foi avistado por un dos barcos que participaban no operativo, pero se descoñece aínda o estado dos tripulantes e se puideron ser rescatados. A espera de novas informacións, os rescatistas se a vivir con angustia en toda Galicia, en especial no Barbanza, posto que alo menos 4 dos tripulantes son de Ribeira. Interceptado un taxi pirata no operativo especial de control do tráfico desenvolvido pola Policía Local de Ribeira no marco das festas da Adorna, tras detectar a presenza dun turismo que realizaba constantes viaxes en distintas direccións. Os axentes realizaronlle un seguimento de incógnito constatando que estaba a prestar un servizo de taxi de xeito ilegal. Ademais, ao darlle o alto, descubriron que viaxaba con 7 pasaxeiros, 2 deles no maleteiro, cando o vehículo tiña só capacidade para 4 prazas. Segundo as pescudas da policía, non é a primeira vez que o condutor exerce esta práctica, que adoitaba concretar cos posibles clientes a través de grupos de WhatsApp. Nova visita da conselleira de Infraestruturas ao Concello de Sanxenxo. Desta volta, María Martínez comprobou o avance das obras de humanización e mellora da mobilidade que se están a desenvolver na contorna da Praza de Bastos. A actuación conta cun investimento de 2,3 millóns de euros e contempla, entre outras medidas, o soterramento do tráfico na Rúa Madrid. A primeira fase da intervención, calculan, estará rematada a principios de outubro. Avanzan a bo ritmo as obras que están a transformar a contornada a Praza de Bastos de Sanxenxo. Tanto é así que se calcula que a primeira fase dos traballos estará concluída a principios de outubro. Permitirá a creación dunha gran praza pública e un paso inferior que servirá como vía de saída e dotará a zona con 32 aparcadoiros soterrados. Temos que seguir traballando no verán porque é unha obra que estamos facendo a parte sucia, a parte máis complicada, que é o soterramento, todo isto da que estamos vendo aquí para un paso inferior que hai, e tamén onde van os graxes, e vai a estar concluída cunha gran praza pública que, unindo o que é a Rúa de Madrid, vai quedar un espacio humanizado moi bonito
nesta zona, e a parte Sanxenxo que estábamos facendo desde o Concello casi todo hacia a zona oeste, hacia a praia de Silgar, hai que vir hacia a zona onde hai máis comercio, onde hai máis actividade, onde viven máis veciños. Hoxe o alcalde visitou os traballos en compañía da Conselleira de Infraestructuras. A obra está a ser cofinanciada entre as dúas administracións. O Executivo galego achega 1 millón de euros, mentres que o Concello asume algo máis de 1,3 millóns. É clara a mellora que vai supor esta canalización do tráfico soterrado desta rúa Madrid tan transitada en Sanxenxo. Comentábamos que non só agora nesta época estival, sino en todo o ano, toda vez que o turismo en Sanxenxo está claramente desestacionalizado, hai turistas 365 días ao ano. Esta obra de humanización casa coa vontade que ten o Goberno autonómico de humanizar os nosos espacios, de facilitar esa mobilidade sostible. A segunda fase centrarase na construción dun edificio multifuncional acristalado de 5 plantas. A primeira e a segunda estarán ocupadas polo mercado de abastos e un espazo gastronómico. As intermedias dedicaránse á biblioteca municipal e aulas de estudos, servizos sociais e muller. A quinta está pensada como espazo gourmet cunha ampla terraza. Na última planta é unha terraza grande, vai haber como un gastromar, porque ten unhas vistas moi bonitas, e se queremos despois, pois seguramente en explotación. Recordemos que o proxecto que se está a executar foi o gañador dun concurso de ideas convocado polo Concello. E avanzan a bo ritmo as obras de rehabilitación da capela do Pazo de Goiáns. Así o comprobaron esta mañá o alcalde e o concelleiro de obras, que realizaron unha visita para supervisar os traballos que ascenden a 110.000 euros. O alcalde e o concelleiro de Urbanismo visitaron esta mañá os traballos que se están a desenvolver na capela do Pazo de Goiáns. Estas obras, cofinanciadas pola Deputación da Coruña nun 80%, supoñen un investimento de máis de 110.000 euros. A actuación ten como principal finalidade a consolidación desta construción auxiliar do Pazo, sen alterar a súa estética. Ademais, procederase a rehabilitar tamén a cuberta, os muros e as carpinterías, así como tamén instalar un novo alumeado. Unha obra que, polo que vemos agora que a chegada do bo tempo está avanzando moi ben en cuanto á temporalidade. Ten un proxecto que presentaba 10 meses de execución e vemos que as obras que van avanzando moi ben posiblemente se rematen moito antes. Un proxecto con un importe total de 110.000 euros que temos que agradecer unha vez máis á Deputación da Coruña que nos axude, porque está cofinanciado por ela en un 79% e o resto o aporta o Concello e está dirixido toda a obra por patrimonio e por unha dirección arqueolóxica para que todo se leve a cabo con acordo en clave no que estamos a traballar, non? Ademais da actuación na capela, estáse a executar tamén a mellora ambiental no estuario do río Coroño, conectando o Pazo co núcleo urbano. Esta obra, orzamentada en 200.000 euros, busca mellorar tamén a accesibilidade e darlle un valor engadido á contorna natural do Pazo. Pero tamén estamos continuando cas obras que a senda peatonal que ven desde o Coído, desde o centro urbano, hacia aquí, hacia o Pazo, que prácticamente terminarán as dúas obras ao mesmo tempo. A intención deste paseo peatonal desde o Coído ao Pazo é acercar os veciños o Pazo do centro urbano sin ter que vir pola C305 ca súa peligrosidade, independentemente que o vemos arreglado este ano as aceras, pero sí que teñen que dar unha volta moi grande e, aparte de que o trayecto vai se facer muitísimo máis corto, pois o paraje que está pasando a senda peatonal pois é unha maravilla, non? Todas estas actuacións veñen complementar a rehabilitación do edificio principal e da torre, así como o acondicionamento da finca, acometidos en 2022. O Ministerio de Transportes acepta conectar a variante de Alba cunha rotonda na Nacional 550. Así lle lo trasladou o subdelegado do Goberno en Pontevedra ao Goberno local nun encontro sobre as alternativas. Segundo Abel Osada, a vontade do Goberno central é colaborar na execución desta obra, que a Xunta prevé iniciar en torno ao ano 2027. Dende o Executivo local solicitan a transferencia da Nacional 550 ao Concello ata o cruce da actual variante de Alba para axilizar os trámites
trámites. Agora, a subdelegación trasladará esta petición ao Ministerio. No caso de que se solicite a conexión mantendo a titularidade estatal, Transportes tería que elaborar un estudo de viabilidade no que se teña en conta dunha banda o impacto sobre o tráfico da Nacional 550. Recordemos que se trata dunha estrada que soporta 17.000 vehículos, dirección Pontevedra, e 8.000 cara ao norte. Da outra, o estudo avaliaría a ordenación dos accesos peonís ás vivendas e empresas da zona. A valoración que se fixo que sería moitísimo máis áxil. Correcto. Entonces, ITER a partir de aquí. Quedaron que nunha semana, máis ou menos, contestan, xa traía falado, cosa que agradezo, xa traía falado coa Subdelegación Xeral en Madrid e demais, o sea, que o Ministerio de Fomento mostrou interés. ITER a partir de aquí. Nunha semana, dixeron, se menos, van a contestar si a vía da cesión ao Concello vai ser favorável ou non. Caso de ser favorável, acordo pleno. Actemsa acolleu a pasada tarde a sesión plenaria da Cámara de Comercio de Santiago. O acto contou coa asistencia do Conselleiro de Emprego, quen destacou a importancia deste órgano como representante dos intereses do comercio e a industria e o seu papel como interlocutora coa Administración. Máis de 30.000 empresas e autónomos de 32 concellos conforman a Cámara de Comercio de Santiago. De aí a súa importancia clave na defensa dos intereses dos diversos sectores representados, así como interlocutora coa Administración Pública. Así o destacou o Conselleiro de Emprego, Comercio e Migración, José González, que presidiu o pleno da entidade, celebrado nas instalacións da empresa Actemsa, no polígono industrial da Pobra. Na súa intervención, o conselleiro afondou na necesidade da colaboración público-privada. Que dentro do apoio que facemos dentro da Xunta de Galicia aos diferentes ámbitos das súas competencias, entendemos que un interlocutor moi importante son as cámaras de comercio pola súa traxectoria e ao mesmo tempo tamén polo apoio que nos veñen dando dende sempre no que se refire á formación, ao apoio ao emprendemento e todas as cuestións nas que traballa esta consellería. Polo tanto, as cámaras de comercio son axentes, colaboradores moi importantes para esta consellería e hoxe queríamos estar aquí para transmitirlo, neste caso, a Cámara de Comercio de Santiago, como estamos facendo co resto das cámaras de Galicia. José González tivo tempo tamén de realizar unha visita ás instalacións de Actemsa, acompañada do director xeral e vicepresidente da compañía, José Luis Escurís. A firma pobrense dedicada á importación e exportación a nivel global de peixe conxelado segue co seu plan de reestruturación, co que pretende garantir o mantemento da actividade empresarial e tamén da totalidade dos máis de 200 postos de traballo cos que conta na actualidade. Estás dicindo, estamos nun proceso de reestruturación que xa foi aprobado a nivel notarial, fixemos xa un convenio onde foi aprobado pola 90% dos nosos proveedores e agora estamos pendientes de que o valide o xulgado mercantil da Coruña. Estamos con boas expectativas, estamos contentos e queremos incluso aumentar o emprego. O BNG de Boiro súmase ás críticas ao equipo de goberno pola suba do IBI. Considera un despropósito e que responde máis ben a unha estrategia do goberno local de ir subindo pouco a pouco todos os impostos aos veciños. O BNG mostrou a súa disconformidade coa proposta do goberno local, que pretende levar nos próximos días a un pleno extraordinario a modificación da ordenanza que regula o catastro e subir así o tipo de gravame do 0,4% ao 0,5%. Segundo os nacionalistas, trátase dunha estrategia do Executivo de ir subindo pouco a pouco todos os impostos. Responde, como digo, unha estrategia do goberno do PSOE de Boiro que quere ir colándonos ao longo da legislatura a subida de impostos aos poucos. Quero recordar que xa fai uns meses subiron a taxa do cemiterio e agora no pleno que van a convocar esta semana, como digo, pois sube a taxa polo servicio da grúa, unha retirada dun turismo que antes costaba 55 euros, pois pasará a costar nada máis e nada menos que 100 euros. Pero neste pleno non sube só este imposto, senón que tamén vai a subir o IBI e o imposto sobre bens inmobles, o que todos coñecemos popularmente como a contribución. Sí, señoras e señores, o goberno do PSOE de Boiro vai a subir a contribución. E sobre os bens inmobles urbanos pasa do 0,4 ao 0,5 e dos rústicos do 0,4 ao 0,45. Que quere dicir isto? Pois isto quere dicir que, por exemplo, unha vivenda que pagaba pois 200 euros pagará
pasará a pagar 250 euros, que non é pouco coa que está caendo. Dende o BNG din que o goberno local intenta xustificar esta suba da contribución, botándolle a culpa á suba xeralizada da vida, cando non é certo, e se debe máis ben, segundo eles, a unha mala xestión e unha política do despilfarro. E o goberno quere xustificar esta suba da contribución botándolle a culpa á subida das materias primas, dos suministros, dos servicios, cando a realidade non é esa. A realidade é que durante estes anos levaron a cabo unha política de despilfarro, remataron co remanente que había no Concello de Boiro e agora pretenden que paguen a súa mala xestión económica os veciños e as veciñas, e iso non pode ser. Os nacionalistas entenden que esta suba de impostos nestes momentos, no actual contexto económico, é inxusta para os veciños, aumentando así a carga fiscal para eles. O voluntariado de Protección Civil de Pontevedra ten nova presidenta. Adelaide López Couto asume o posto, converténdose na primeira muller en estar ao mando deste corpo do que forma parte dende hai 20 anos. López marcouse un reto, incrementar a cifra de membros de Protección Civil de Pontevedra, que actualmente son 27. Dende o Concello explicaron que despois do verán porán en marcha unha campaña para dar a coñecer o seu labor. Bueno, a mí me gustaría que hubiera muchos más, ¿no? Pero yo creo que la gente en la sociedad no tiene conciencia de lo que es el voluntariado. El voluntariado nuestro, principalmente, es un voluntariado que está protegido por la Academia Gallega de Seguridad. Cada voluntario que está en la calle está siendo visto por la academia. Primero tienen que tener el básico de protección civil y después pueden con eso hacer varios otros cursos. Nadie está en la calle sin tener lo básico para atender a cualquier persona. O que nos gustaría que aumentase o número de voluntarios e voluntarias de protección civil, imos a comezar entre o Concello e a propia agrupación unha campaña de captación de socios, que comezamos agora coa impresión destes folletos, e vai haber unha páxina web para poder tamén inscribirse, e dentro vai un pouco un resumo do que son as funcións de protección civil, do que fan, a que se dedican, e tamén un formulario que deben cubrir aquelas persoas que queiran entrar a formar parte da agrupación de voluntarios de protección civil de Pontevedra. Facemos unha pausa para a publicidade e voltamos de contado. A Asociación Amicos segue a traballar en favor da inserción laboral cun novo programa que estará en marcha ata 2029. Trátase do proxecto Ribeira Insertados, no que participarán máis dun 100 de persoas con discapacidade e en risco de exclusión social. Ofreceráselles orientación laboral e formativa, así como un seguimento personalizado da súa situación para mellorar as posibilidades de acceder a un emprego. Durante o primeiro ano desenvolveránse cursos de conserxe recepcionista, a atención ao cliente, auxiliar de transporte e comedor e operador de carretilla elevadora. Os interesados en participar nestas accións formativas, que son de balde, poden anotarse xa a través do enderezo insertadosribeira@amicos.org ou no teléfono 682 516 278. Ata finais de mes, o Concello de Poio acolle o campo de voluntariado Costa Azul, unha actividade na que participan preto de 20 persoas, entre elas 15 mozos e mozas de entre 18 e 30 anos chegados de toda España. A nosa xuventude está encontrando cal é a realidade, é dicir, están facendo limpiezas, están en contacto con medio ambiente, actividades de mar e, sobre todo, eu creo que o que se están encontrando é que temos que cambiar os nosos hábitos de vida, é dicir, se nós como seres humanos non contribuímos a que a natureza, a que o medio ambiente, e se non poñemos ese gran de area a hora de
preservar e de conservar pois, todos estes espacios, ao final o que acabamos é destruindo pois, uns entornos incomparables. Esta é a primeira edición, esperemos que haxa moitas máis. Este é o equipo de voluntarios e voluntarias que veñen facer limpeza nas nosas costas. Esperamos que disfruten da nosa zona. Traballoso, estamos chegando ás praias e ao final a simple vista non parece moito, pero cando poste a buscar, pois ao final marchas ca furgoneta chea e pois daste conta de como somos. Vengo de un pueblecito del sur de Badajoz, de Higuera Real, y la experiencia la verdad que me está gustando mucho. Yo llevo desde los 12 años así yendo a campamento y este es mi primer campo de voluntariado y la verdad que es muy guay. Trabajamos, sí, pero al final ves todo lo que recoges y eso y pues te sientes bien. Y aparte conocer a la gente, la experiencia y las otras actividades lúdicas también están muy bien. Costa Azul é un dos 6 novos campos organizados pola Xunta de Galicia este verán, unha iniciativa que está relacionada coa protección do medio ambiente e a limpeza da contorna mariña. Co apoio de kayaks, drons e táboas de sub, localizan e limpan os residuos que identifican no litoral de Poio. Ademais das ecoactividades, o campo de voluntariado tamén inclúe un programa lúdico con snorkel, paddle surf ou tiro con arco, así como propostas culturais e naturais, excursións e visitas polos principais lugares de interese de Poio, talleres e veladas temáticas. Os cadros da luz esparexidos polas rúas de Pontevedra terán unha nova imaxe. O Concello cubriráos con vinilos que contarán anécdotas, singularidades e historias da cidade. Son un total de 31, aínda que a intervención comezará por 10 das rúas como Andrés Muruais, Augusto García Sánchez, Gutiérrez Mellado ou Echegaray. O obxectivo do goberno local é disuadir futuras accións vandálicas. Pois se detectou que moitas das caixas pois estaban en malas condicións, sobre todo pintados con grafitis e, bueno, e maltratadas pola cidadanía, non? Dan mala imaxe, entón pois se decideu actuar sobre elas para corrixir isto. Ao mesmo tempo pois é unha maneira de disuadir os grafiteiros para que non cometan estes actos, non? Aínda inmersa na adorna e coas festas de verán, a volta da esquina Ribeira última xa os detalles dunha nova celebración. A Feira Mariñeira Artemar desenvolverase na capital do Barbanza entre o 15 e o 18 de agosto. Ribeira segue a potenciar o seu vínculo co mar e a enxalzar a súa cultura mariñeira a través de diferentes eventos. Un deles é Artemar, que tomará as rúas da vila entre o 15 e o 18 de agosto. En apenas uns días viviremos unha nova edición da Feira Artemar. Fusión da artesanía e mar da cultura e entidade. A decoración temáticas mariñeiras seguirá adornando as nosas rúas. E a xente que nos visite, acorde a esta cita, pedimos para crear un ambiente único que veñan vestidos ao acorde da Feira Mariñeira. Máis dun 100 de postos integrarán o mercado mariñeiro que se instalará na Rúa Peonil. Haberá varios espazos reservados para comerciantes e artesáns de Ribeira, que se beneficiarán ademais dunha bonificación do 50%. A empresa organizadora debe reservar, como decía antes, estos metros lineales para establecemento de postos que terán un 50% de bonificación sobre o precio xeral por instalar os postos ao ser negocios locais e desa forma permitirlles formar parte da feria. Animamos e recalcamos que calquera negocio vinculado ao sector mariñeiro ou calquera artesán de Ribeira que este interesado ten reservado un espacio do que pode facer uso e se lle van a aplicar este tipo de bonificacións para que poda formar parte da feria. A feria desta forma colla maior impulso. Aumentan tamén os obradoiros infantís cun mínimo de 3 horas os xoves e 6 horas o resto dos días, así como a animación de rúa e os espectáculos nocturnos. A feira abrirá as súas portas os xoves ás 6 da tarde. As outras 3 xornadas horarios será de 12 a 3 e de 8 a medianoite, con posibilidade de ampliar ata as 2 da mañá aqueles postos autorizados que así o soliciten. Boiro será esta semana un auténtico fervedoiro cultural con actividades para todos os públicos. A maior parte delas concentraránse no Pazo de Goiáns e terán a música como fío condutor.
Ademais das numerosas actividades para público infantil con espectáculos de animación e cine ao aire libre, Boiro acollerá de aquí ao domingo unha ampla oferta cultural dos máis variados estilos. Entre as actuacións máis destacadas figura o concerto de Carlos Núñez, que recalará mañá no Pazo de Goiáns, no marco da xira Lugares Máxicos. Concerto importantísimo, éxito total e rotundo. O ano pasado, por primeira vez, visitounos dentro dese tour que fai por Galicia e, como non, pois quere compartir con nós no Concello de Boiro, no Pazo de Goiáns, o día 24 ás 8 da tarde, Carlos Núñez, no Pazo de Goiáns, como ben digo. Despois, o día seguinte, 25, o día do Apóstol festivo, pois unha actividade cultural que traemos este ano por primeira vez, esperemos que guste, un musical dos anos 80 e 90 para recordar pois toda aquela música que se facía naquela época, unha música tan importante que marcou unha década musical que todos coñecemos, os que temos xa algunha edad, como unha das máis importantes, e queremos que participe todo o mundo, gratuito para nenos hasta 18 anos, do Parque da Cachada. Como peche da semana haberá tamén un concerto dunha orquestra filarmónica integrada por 17 músicos profesionais. Será o domingo ás 7:30 da tarde no Pazo de Goiáns. A música de cine resoará en Pontevedra esta fin de semana. O sábado 27 e o domingo 28 unha decena de artistas locais tomarán as prazas da cidade no ciclo Concertos Feroz, unha iniciativa para ir abrindo boca de cara á celebración dos Premios Feroz na cidade no mes de xaneiro. Estas bandas o que van facer durante esta fin de semana é modificar os seus repertorios para incluir nelas música de películas e dese xeito homenaxear aos premios Feroz. Hai para todos os gustos, hai para descubrir cousas novas e hai para pasear pola cidade de Pontevedra, para gozar de Pontevedra esta fin de semana atopando estes concertos de música feita en e desde Pontevedra. Os concertos celebraránse a 1 do mediodía en sesión vermú e ás 10:30 da noite, con Tonas Berzas, Celtia Irevire, Futuro Alcalde, Cora, Bisi, LNGA, a banda senlleira de Robacaballos, Dalsi, Flip Corale e Antonio Cafre e o Diosos 5 serán os grupos locais que encheran de música de cinema a cidade. En canto ás prazas escollidas, os Xardíns de Marescot, o Campiño de Santa María, as prazas do Teucro Curros Enríquez e da Estrela e a Rúa Duque de Tetuán serán os emprazamentos. Este sábado 27 de xullo, Vilagarcía celebra a 20ª edición da súa carreira nocturna. A proba conta con diferentes categorías para dar cabida a todas as idades. Os primeiros en saír serán os máis cativos a partir das 9 da noite. Os participantes na categoría absoluta sairán ás 10:30. A proba desenvolverase na contornada praza da Segunda República e a Avenida da Mariña. Actualmente hai uns 300 inscritos. O percorrido que facemos ben eso, mantense o que se fixo ano pasado, que partimos a saída sería a Avenida da Mariña, estou falando dos 10.000. Pasamos por Ribeiro de Aguilar, Valle Inclán, García Camaño, Alexandre Bóveda e collemos outra vez xa el Pidio Villaverde para volver á meta que sería a Avenida da Mariña. Ata aquí chegou a edición de hoxe das Novas do Día. A actualidade volve mañá a Canal Rías Baixas a partir das 9:30 da noite. Sexan felices.